Teletexto, sabedes o que? Sí, eu na miña casa, no meu pai ainda usa, que ainda ten. Ainda ten? Sí, e mirábamos a ver como estaba o Dépor, a ver como estaba isto, poñíamos o 121. Xa fai anos, entonces que non o deportivo, sabes, deportes, o 100 tal, noticias, e poñíamos así, e según os colores, íbanse A uns primitiva tamén colores. se vía, a lotería. As primitivas, sí, O a tarot. lotería. Pero estades falando en pasado, pero estades moi equivocados, No, no. porque aínda 2 millóns de persoas empregan o teletexto que verdad. só queda. Que va. Sí. Só queda en Eso España e en Alemania o Eso teletexto. é que, como lle pasa a moita xente, quedou exposto e non saben quitar. Non saben quitar e non saben salir funciona. de aí. No, porque as televisións novas já non o traen. A maioría non quero que traiga... Tú crees? Eu creo que non, Eu creo que ven no TDT, non? Claro, No, porque creo que ven no por la línea do TDT, sí. TDT. Mira a saber que programas hai, pero non creo. Eu creo que sí. Sí, pero non sei. Antes mirabas a programación tamén, a ver que iban Sí, a botar. mira. O Miraba, horóscopo, non quero volver ao tema, pero o horóscopo sí que se miraba no TDT. Sí. Sí, e os horóscopos. Sí, por Sí eso. que miraban, sí. 2 millóns de persoas, Como é metidas eso? aí. sí, 2 Era millóns de difícil de persoas. usar. Pero o fixamos todos, porque o miramos para todo. E era rápido. Sobre todo o que era boa é que era rápido. Sí. Bueno, imos ver. Diseñarono para que fose moi sinxelo, que iba todo por coloríns. Colorines, sí. Iso diseñaronos Sí. da BBC. Sí? Fixeron o teletexto. Eso non sabía. Que tíos listos. Chegou aquí, a España, chegou no 1978. Sí. Queredes algún dato máis sobre o teletexto? No. Chéganos. Sí, entonces, pero si o usan 2 millóns é que o siguen actualizando. O sea, hai unhas persoas que traballan en teletexto. Xente que está usando que é máis fácil ver o teletexto, porque ti pos aí un 121, pumba, 100 tal. Ten razón, hai xente que traballa no Claro, hai xente que está ali, Que fai? Traballo no teletexto. Que tal? Como está usted? Poca broma. LinkedIn, arriba de todo. Ras. Bueno, pois é un dato. Vamos facer outra pregunta.